O concello de Vedra constituíuse en 1835 e recibiu o seu nome do da parroquia de Vedra, Santa Baia, unha das que o integran e onde estaba a casa consistorial. O topónimo Vedra provén de vétera, femenino do adxetivo latino vetus, veteris, vello, e é un resultado antigo da palabra que parece que non chegou a finais da Idade Media, pois xa no século XIV só atestamos apenas en formularios ou textos especializados. A parroquia de Vedra encontrámola mencionada por primeira vez nun texto de principios do século XIII, como Santa Eoalia Vetus, e aínda do século XVIII figura con distintas grafías como Santa Baia Vedra. Vedra, así pois, é un adxetivo que cualifica a advocación da parroquia e que se lle atribúe a santa ou ao templo erixido na súa honra, en relación con outra parroquia ou igrexa de fundación posterior, máis nova, coa mesma padroeira. Descoñecemos cal puido ser a parroquia que lle fixo adquirir a Santa Baia o aditamento de Vedra. Podería ser a de Vigo, no concello de Boqueixón, ou a de Oza, no concello de Teo, as máis próximas coa advocación de Santa Baia, esta última atestada como a Oquio, a Ozo e Ozo, forma que se mantiña aínda no século XVI, en que xa convivía coa actual Oza. Fronte a outros nomes de lugar, hoxe tamén chamados Oza, os que se lles atribúe orixe prerromana, hidronímica ou oronímica, para este topónimo parece que se debe esperar outra etimoloxía, aínda que escura, tal vez prerromana, senón é que provén dos antropónimos latinos Aotius ou Adotius, que se rexistran nos repertorios, pois a atestación máis antiga do século XI refíreo como Vilan de Aoquio. As formas arcaicas do adxetivo vedro e vedra deixaron de usarse na nosa lingua na Idade Media, e deles quedan poucas pegadas no léxico común. Un caso é o do substantivo vedro, monte que se cava ou ao que se lle queima a broza para cultivalo con trigo ou centeo. Antón Santamarina considera que pode ser un paralelo romance da voz prerromana senra ou seara, do mesmo significado, formada cunha raíz indoeuropea sen, vello. Outro resultado do léxico común é o adxetivo derivado vedraño, vedraña, que vai vello, vella. Pero onde temos unha ampla mostra da supervivencia é na toponimia, con nomes de lugar como Eiravedra, Casas Vedras, Pontevedra, Torrevedra, Saavedra, Xaravedra, e tamén en masculino o Burgovedro, o Casalvedro, o Gustovedro e o Muiñovedro, entre outros. E os derivados o Vedreiro, o Vedral e Vedrelos. Un correspondente masculino de Vedra, coa mesma motivación, é o topónimo Vedro, nome dunha parroquia do concello lugués de Portomarín, atestada como Santi Martini Véteri e como San Martiño Vedro, que debeu adquirir o adxetivo coa creación da parroquia lindeira de León, San Martín de León, tamén coa advocación de San Martiño, seguramente de fundación posterior. Ademais, encontramos en Portugal topónimos con estas formas, como o municipio de Torres Vedras e a freguesía de Allos Vedros. En outras áreas da península tamén coñeceron uns resultados medievais paralelos, Viedro, Viedra, en asturleonés e castelán, Vedre en valenciano, que se conservan tamén fosilizados na toponimia, como Casaviedra, en Mieres, Asturias, ou Morvedre, un barrio de Valencia chamado Murviedro, en castelán. Os adxetivos que se consolidaron como patrimoniais en galego, vello, vella, proveñen do latín vetulus, diminutivo da lingua familiar do clásico vetus, formado co sufixo ulus. Vello atestámolo por primeira vez, doutra volta en topónimos, no século XI, Pumar Vello, e conviviu con Vedro Vedra polo menos desde o século XII ata que se impuxo a estas formas.